Baixo o lema Reciclar e aforrar este marrón xa eche a conta, o Concello de Boiro trata de implicar a cidadanía na mellora das taxas de reciclaxe. Ademais da instalación de paneis informativos como este tótem emprazado na Rúa Peonil, a campaña consta de xornadas informativas sobre o novo contedor da fracción Resto. A implantación deste quinto colector realizarase de xeito progresivo. Comezará no mes de novembro coa instalación de medio cento de contedores para grandes produtores. Vamos a empezar xa con ese quinto contenedor de orgánico e que vai ser implantador por fase. A primeira fase foi os composteiros e agora unha segunda fase que é os grandes produtores. Como ben dicía o concelleiro, vai ser para os restaurantes, no total van a colocar 48 contedores. Vai ser para restaurantes, para comedores de colexios, tamén para o centro de día e, aquelas instalacións que teñan comedores e que haga desperdicios de alimentos e, é unha primeira fase, aí iremos corrixindo pois errores que podamos cometer e depois xa entraría nunha terceira fase que xa é a implantación xeral a todo o público en xeral. Dase así continuidade ao programa de compostaxe doméstica que o Executivo puxo en marcha no ano 2020, en o que se levan repartidos ao redor de 400 composteiros. Xa se foron repartindo composteiros domésticos, eu creo que alrededor de 400 composteiros xa se repartiron en distintas vivendas do Concello. Agora seguimos con esta campaña de concienciación, repito, para ir xa familiarizando a poboación da necesidade de ir mellorando en general na recollida selectiva de residuos urbanos, ca implantación deste quinto contenedor para mellorar o reciclaxe, o medio ambiente e vai en favor da saúde en general de toda a veciñanza, non? Hai unha campaña, repito, vamos a facer cursos o día 24 deste mes de outubro e o día 31. Está toda a información aí na ligazón da páxina web e no Departamento de Medio Ambiente tamén para que os veciños e as veciñas se podan acercar a informarse sobre esta campaña que vimos realizando. Esta campaña conta co financiamento da Consellería de Medio Ambiente a través dos fondos europeos Next Generation.